Ola, eu son Alma Saíz Valcarce, teño 12 anos e estudo no CEIP Plurilingüe Froebel. Eu son Silvia García González e son doutora en Belas Artes e profesora na Facultade de Deseño e tamén investigadora. Silvia, cal é a parte máis divertida do teu traballo? Pois eu creo que a parte máis divertida é viaxar, coñecer xente e ter entornos que te despertan a curiosidade, o sea, non estar pechada nunha oficina. Quen ou que te inspirou a dedicarte á investigación? Eu creo que a infancia nos marca moito e eu fui unha nena curiosa que me interesaba o teatro, as artes e os libros e era unha gran lectora. Entonces eu creo que a través dos libros descubres a vida de moitas persoas e foi quizás o que máis me inspiraron xunto con profesores, claro, que influyen moito. A hora de dedicarse á investigación, consideras que as mulleres o temos máis complicado que os homes? Teño esperanzas de que isto este mudando un pouco, porque cada vez máis se ten máis en conta, por exemplo, as investigadoras que teñen fillos ou fillas que como que ese período non se lles penaliza na carreira investigadora. O que pasa que ao final depende moito das circunstancias personais de cada un e da túa educación e da túa seguridade. Por exemplo, no meu caso, eu, a pesar de ter fillos pequenos, pois seguín viaxando a congresos e tamén me din conta que hai mulleres que non son capaces de levar todo, estar cuidando os fillos e levar a súa carreira e eso arrastra como unha culpabilidade. Entón, realmente depende moito do entorno que teñas e do apoio que teñas, pero sí, ata o de agora, un pouco máis difícil sí que o tiñamos. Sí. Que habilidades crees que necesita unha boa investigadora? Eu creo que é esencial ter curiosidade, porque a curiosidade é unha motivación que te impulsa a non conformarse con aquilo que é máis evidente e tamén é unha motivación como a longo prazo. Entón, para min, a curiosidade é unha das cousas máis importantes. Se poideras investigar en calquera área, que elixirías? Pois eu estou moi interesada na discapacidade visual porque cando empecé a estudar a carreira fui voluntaria na ONCE, traballei con nenos e nenas cegos, entón a min encantaríame poder traballar máis sobre libros, sobre deseño de libros para persoas con deficiencias visuais, pero tamén me encantaría traballar en arqueoloxía e saber desde un punto de vista da antropoloxía como vivíamos, como se diseñaban os obxetos cotiáns do pasado. E xa para rematar, que consello lle darías a unha rapaza como a min que quera dedicarse á investigación no futuro? Pois eu creo que tes que deixarte levar un pouco polo que che gusta, porque creo que hai moita presión por parte da sociedade e vivimos nun momento de incertidumbre, entonces ao longo, a medida que vas medrando, vai aumentando a presión das persoas que che din, pois se che dá ben as matemáticas, vai por matemáticas, pois e eu creo que non é sinxelo saber o que lle gusta a un, non? Pero a medida que cambia a vida, pois é interesante que se che gusta a música ou o deporte, pois podas relacionar áreas distintas, non sentir que se che gusta a música tes que ir só polo conservatorio ou se che gusta a ciencia tes que ir solo para investigar no laboratorio. Entón, na medida do posible, eu creo que é importante para estar motivada nun traballo futuro que pense realmente no que che gustaría dedicarte o resto da vida. Moitas gracias, Silvia. Pois moitas gracias a ti.